O que resulta realmente fascinante da historia da Epifanía é que, en realidade, non é unha soa historia, sino un catro. É como un crebacabezas con pezas que veñan de distintos tempos, de distintos autores, pero que, cando as xuntas, contan unha única e poderosa historia. Unha historia sobre unha luz misteriosa, sobre unha promesa de esperanza que viaxa polos séculos. Así que iso é o que imos facer hoxe. Imos ver como encaixan todas estas pezas. E a primeira peza do noso crebacabezas é esta frase espectacular do profeta Isaías. Imaxinen por un momento escoitar isto. Érguete, resplandece. Soa a vitoria, non? A un momento de gloria, de pura esperanza. Promete unha nova era para a cidade de Xerusalén. Pero claro, a pregunta clave é: como era de verdade esa Xerusalén cando Isaías dixo estas palabras? Pois aquí é onde a historia dá un xiro de guión, porque a mensaxe de Isaías non era unha foto do momento, para nada, era máis ben un berro de esperanza no medio da escuridade. A realidade, cando un investiga un pouco, era moito máis sombría. A Xerusalén do ano 520 a.C. non era unha cidade radiante, senón todo o contrario. E o curioso é que, cando miramos os detalles, o problema non viña de fora, era interno. Non era o final feliz que agardaban despois do exilio. Había tensións enormes entre os que volvían, que querían recuperar as súas terras, e os que quedaran. A cidade enchérase de poboacións diversas, xerando conflitos. E para máis Inri, o proxecto de reconstrucción do templo, que era o corazón da súa identidade, estaba parado. Por qué? Polo puro desánimo. Así que, cando Isaías di, érguete e resplandece, o que realmente está dicendo é: sei que estades afundidos, pero tedes que atopar a forza para vos erguer. Vale, nese contexto de escuridade, a profecía de Isaías non estaba soa. En realidade, conectaba con outro gran soño do pobo. Imos ver agora como dúas antigas esperanzas do Antigo Testamento preparan o terreo para o que está por vir. E aquí é como se a historia se partise en dous grandes soños que corrían en paralelo durante séculos. Por unha banda, a visión de Isaías, unha luz espiritual tan potente que sería un faro para toda a humanidade. E pola outra, a arela que recolle o Salmo 71, un líder perfecto, un rei que traría xustiza de verdade e paz universal. Dous soños que parecían separados, pero que xa veremos como acaban converxendo. E aquí ven un detalle que de verdade o cambia todo. Ao principio un podería pensar que este salmo é para un rei da época, un eloxio, pero non. Cando se escribiu, despois do exilio, Israel non tiña rei. E de repente, zas, entendemos que non é unha gabanza, é unha súplica. É unha mirada cara ao futuro, a esperanza posta nese Mesías prometido. E o corazón dese soño, o máis potente de todo, non era o poder militar nin a riqueza. Era isto, a xustiza, a idea radical de que o mellor gobernante é o que defende aos que non teñen a ninguén. Esta idea de xustiza para os máis vulnerables vai ser absolutamente fundamental para o que ven despois. Moi ben, pois agora pegamos un salto no tempo. Imos directos ao Novo Testamento. Aquí, San Paulo vai darnos outra peza clave do crebacabezas. El introduce un concepto que chama o misterio de Deus, e que revela como esas bellas promesas se cumpren dun xeito que, francamente, ninguén esperaba. Cando escoitamos a palabra misterio, igual pensamos nun enigma, nun segredo indescifrable, verdade? Pois para Paulo non vai por aí. Cando el usa a palabra grega misterion, fala de algo moito máis fondo, do plan amoroso de Deus. É como un artista que non revela a súa obra mestra dunha soa vez, senón que vai mostrando anacos, deixando que a contemples e a entendas pouco a pouco. Iso é o misterion. E ese plan vaise desenvolvendo por etapas como unha boa historia. Primeiro, Deus elixe un pobo, Israel, como o portador inicial da promesa. Despois, a historia dá un paso de xigante coa chegada de Cristo. E finalmente, chega a revelación total, o gran final. O plan nunca foi exclusivo para un só pobo. E esta é a bomba, a gran revelación de Paulo, o cumio do misterio. A promesa nunca fora un club VIP, un círculo pexado. A idea, dende o principio, era que todas as nacións, toda a familia humana, estaban convidadas á festa. É un cambio de perspectiva brutal. E con todo isto na cabeza, a luz universal de Isaías e o plan inclusivo de Paulo, chegamos, por fin, ao Evanxelo. Aquí é onde todas as pezas do noso crebacabezas comezan a encaixar dun xeito espectacular, na viaxe duns sabios que veñen de moi lonxe. O que me parece incrible dos magos é que non son xente crédula, non, son investigadores, casi científicos. Usan a ciencia da súa época, observan o ceu, pero non se quedan aí. Usan a razón e a humildade para preguntar,
viaxando a Xerusalén, e alí combinan o seu coñecemento coa sabedoría das Escrituras. É unha mestura perfecta de fe e razón, de ciencia e revelación, o que os leva até o final. Pero claro, a súa chegada a Xerusalén arma balbordo, actúa como un catalizador, unha pedra lanzada a un estanque que crea ondas por todas partes. E aquí xurde a pregunta clave. A noticia é a mesma para todos. Entón, por que a xente reacciona de xeitos tan radicalmente distintos? E se o pensamos, nesta táboa temos case un mapa da alma humana ante a verdade. Temos 3 grupos. Primeiro os magos, a mente aberta. Veñen de lonxe, buscan e cando atopan, a súa resposta é admiración. Despois, os expertos, os escribas. Saben a resposta correcta, poden citala de memoria, pero ese coñecemento non os move nin un centímetro. É un saber estéril. E finalmente Herodes, que representa o poder. Para el, a verdade non é algo que descubrir, senón unha ameaza que hai que eliminar. E ao facer isto, o evangelista Mateu está a ser un director de cine genial. O que nos está a dar, en miniatura, é un tráiler de toda a película. Esta escena é un microcosmos de toda a vida de Xesús, a ameaza do poder establecido fronte á acollida sincera e adoración dos que o buscan sempre xuizos. Entón, despois de todo este percorrido, que nos queda? Que aprendemos de todo isto? Pois a historia da Epifanúa, como estamos a ver, non é só un conto de Nadal, é unha parábola fondísima e atemporal sobre a busca humana de sentido. A ver, que descubrimos a unir todas estas pezas? Primeiro, que a esperanza non é a ausencia de escuridade, senón a luz que se acende nela, como vimos con Isaías. Segundo, que o anhelo de xustiza é un fío que une a toda a humanidade, como no Salmo. Terceiro, que o plan de Deus sempre foi máis grande do que ninguén imaginaba. E, finalmente, a gran lección dos magos, que a verdade non é algo que se posúe, senón un camiño que se percorre. E isto lévanos a unha última idea, quizáis a máis desafiante de todas. Os magos tuveron a axuda dunha estrela no ceo para guialos. A pregunta é hoxe? A historia suxere que a luz xa non é un astro distante. Suxere que depende de testemuñas humanas. Depende de persoas que se convertan nesa luz para os demais. Así que a reflexión final podería ser esta. Aqueles sabios de Oriente seguiron unha estrella. No noso mundo tan complexo, ás veces tan escuro, cales son as estrelas que nos guían? Que guía hoxe a nosa busca de verdade e de sentido? Aí queda esa pregunta que esta antiga historia nos deixa hoxe para pensar.